Meses tamén nos concentramos os delegados e delegadas neste mesmo sitio e lle pedimos ao Conselleiro de Industria e a Conselleira de Traballo que tomara medidas encaminhadas a salvar o sector naval galego, porque non é verdade que no sector naval haxa unha merma progresiva da carga de traballo, senón que hai unha reducción moi drástica nos encargos que teñen os asteleiros actualmente, unha falla total de financiamento por parte da Xunta de Galiza, do Goberno do Estado e das entidades de crédito, e unhas administracións que nin máis nin menos teñen un pasotismo total neste tema. Un panorama moi complexo que, se non se poñen solucións ao sector naval galego tal e como coñecemos hoxe en día e con tantos postos de traballo que ten creado e a riqueza que ten xerado, especialmente nas comarcas de Vigo e Ferrol, este sector en pouco tempo desaparecerá, e os responsables non son máis ni menos que as administracións galega e a administración do Estado. Cada vez que nos manifestamos, o Conselleiro de Industria di que neste momento conviña manter o menos ruido posible no sector, porque xa existen suficientes complicacións como para trasladar aos competidores internacionales esta problemática. Nos decimos ao Conselleiro que nos manifestaremos e faremos todo o ruido que faga falta para que nos escoiten, tanto aquí en Galiza, en Madrid ou en Bruselas. Onde están as solucións do Conselleiro? Cal é a proposta que ten a Xunta de Galiza para o sector naval? Xa o escoitastes. Non meter máis ruido no sector, e o que eu mesmo deixalo morrer sin que ninguén se entere. Pois non, entérese, señor Conselleiro. Dende a CIGA seguiremos loitando e mobilizándonos tantas veces como faga falta, ata conquerir que a Xunta de Galiza e o Goberno do Estado se enteren e poñan remedio á desfeita na que están deixando caer o sector naval. Cal é a política da Xunta de Galiza para o sector naval? Onde está ese modelo de sistema alternativo que din que teñen? Decir que non teñen competencias e esperar, ese é o que digo, Conselleiro. Pois non, a Xunta de Galiza debe ser o garante de que se fagan políticas que incentiven o sector naval para conquerir carga de traballo, garantir as melloras fiscais que sexen necesarias para que o fagan competitivo, como se dou noutras partes en outros países europeos que si aplicaron estas medidas fiscais e os seus gobernos se converteron en garantes dos futuros do sector, logrando contratos neses países. Desta mesma maneira, tamén o Goberno do Estado, do PSOE, e o seu Ministro de Industria recoñeceron que había que falar pouco da supresión do famoso tax lease para que o expediente aberto polo Comisario Europeo tamén da competencia, Joaquín Almunia, tamén do PSOE, dixera que se resolvera o antes posible. El decía que non facer moito ruido, igual que o Conselleiro, pero nós non nos importa que non fagamos, que eles non fagan ruido. Nós temos o que seguir facendo. O Goberno do Estado xa fixo bastante daño ao sector naval desde tempos que abandonouno, e dende a prohibición da construción naval civil no caso de Navantia de Ferrol, ata o desvío da carga de traballo a outros asteleiros de zonas do Estado, e que estes as futuras que se lle exixa as futuras Bruselas que a Bruselas se lle exixa outra vez ou volta a construción civil do asteleiro de Fene. Dende a CIGA tamén queremos facer un chamamento á patronal e apelar tamén á súa responsabilidade, xa que eles tamén foron causa que das súas actitudes puxeron en grave risco o sector, tanto na construción como na reparación naval. Actitudes que, cando en momentos de bonanza todo lle valeu, e agora, cando máis necesidades ten o sector, o único que fan é mirarse o ombrigo. O que lle molesta, e así non lo dixeron, é que os traballadores que se ven privados dos seus empregos polos diferentes despidos, polos peches das empresas, polos seres extintivos, nos mobilicemos e exixamos carga de traballo, financiamento e emprego.
dende a CIGA xa lle temos dado alternativas, pero volvemos a recordar. Queremos unha política comercial de acordo coa normativa estatal e comunitaria que ten que desenrolar o goberno do Estado, cunha política máis agresiva á hora de negociar con outros países as novas contratacións, tanto militares como civis. Unha maior implicación política tamén á hora dos contratos cos armadores e coas naveiras para os contratos de reparación. Hai que crear os centros de reparación nas rías de Vigo e Ferrol e a construción do dique flotante na ría de Ferrol e exixir ao goberno europeo o levantamento do veto a Navantia en Fene. Políticas de apoio ás empresas asentadas no sector para lograr mellorar a súa xestión e o desenvolvemento tanto tecnolóxico como de xestión, e a creación do Fondo Patrimonial de Garantías a nivel galego. Tamén queremos o plan de asentamento para os traballadores do sector naval e medidas que eviten os despidos, que neste período, en esta coyuntura, o apoio que se vexan abocadas á presentación de expedientes de regulación de empleo. Demandamos ni máis ni menos que carga de traballo para os asteleiros e investimentos públicos e compromisos políticos que garantan os empregos e o futuro do sector naval galego. Hai alternativas, só fai falta vontade política e valentía e porlle prazos elevadas a cabo. Por eso, dende a CIGA, facemos un chamamento a toda a sociedade para que mostre o seu apoio ao sector naval, como dicíamos ao principio, sector estratégico para Galiza, e apoie todas aquelas iniciativas que se leven a cabo e que neste sector volva a ter capacidade e carga de traballo. Por eso, a importancia de seguir coa mobilización social e coa presión política, xa que realmente somos nós, os traballadores e as traballadoras e a sociedade en xeral, quen apoiamos realmente e defendemos o sector naval, tanto pola riqueza que crea como os postos de traballo que xenera. Polo tanto, seguiremos mobilizándonos e seguiremos loitando polo sector naval. Nesta situación, a CIGA siga apostar por outro modelo económico e social e con políticas alternativas como as que acabamos de dicir á crise. Polo tanto, facemos un chamamento para que o próximo día 23 de outubro, ás 12 da mañán aquí en Compostela, nos volvamos a manifestar en contra as políticas que están a levar tanto o goberno do Estado como o goberno da Xunta de Galicia.